algún problema co acta? Unanimidade? Pasamos ao punto segundo. Queríamos, se posible, introducir a posibilidade de que se vote a urxencia dunha moción que nos dixeron onte, bueno, xa non tema que está enriba da mesa, na que se nos pide tanto por parte do Sí, ao final, non? Pero a ver, porque se nos dixo que é un extraordinario con todas as cartas. no, pregunto, yo estoy preguntando. Xa, pero de todas formas, eso vai ao final, non? Vai ao final, Vai ao final. Final do día, se non? Non, vai ao final. Sí. Pero a urxencia de incluir en orde do día non se vota Vai ao final, Vale. Entón, pasamos ao punto segundo, que é expediente de modificación de crédito 11/2019, o suplemento de crédito. Decir, o expediente de modificación orzamentaria número 11/19 mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería por gastos xerais. Propónse aprobar o expediente de modificación de crédito de suplemento de crédito destinado a gastos do capítulo 2 ao 6 por importe de 69.938,87 €. As altas de crédito en aplicacións orzamentarias son para limpeza no colexio Palito Oiteiro por 27.000 €, saneamento e pavimentación en Moreira por 3.409,86 céntimos, sustitución da pista de Padre Formigón por 3.998 €, instalación e iluminación en Arcade de Riba 25.200 €, así como muros en vela por 10.331 €, o que fan un total de 69.938,86 €. Isto son as partidas para que van destinada dita modificación orzamentaria. Vemos de acordo. Sí. Estábamos falando que non se vai incorporar moito máis do que se dixo na comisión, simplemente como aquí os veciños van a poder escoitar, simplemente explicar do que estamos a falar. Do que estamos a falar é de gastos que, a pesar de termos un orzamento aprobado por escasos meses, gastos moitos dos cales, non todos, é certo, poderían estar contemplados en varias das partidas que están no orzamento, non foron incorporados. É dicir, nós, lóxicamente, no que ten a ver con ese tipo de gastos, moitos deles poden ser necesarios, moitas desas obras en efecto son necesarias, mas creo que o problema disto non está na execución ou non na execución desas obras. O problema está no modelo de xestión que se leva para executar esas obras. É dicir, nós creemos que, así o dixemos saber máis na comisión, trasladámoslo en varias ocasións, claro que unha modificación de crédito pode ser unha ferramenta útil, necesaria en moitos casos nun goberno. A cuestión é o uso que se fai sistemáticamente das modificacións de crédito. Nos preguntámonos aquí, moitas das partidas que teñen que haber con obras, por exemplo, se analizamos os orzamentos, os capítulos dunha ambigüedade absolutamente, pois que todo o mundo pode consultar, terían cabida perfectamente. Simplemente non se fan os deberes cando hai que facelos, non presentamos os orzamentos, co rigor que se deberían presentar, e despois temos que estar gobernando sistemáticamente con isto. Aí vamos, e iso ten que ver co que imos a falar despois, coa conta xeral, que sei que é certo a conta xeral deste ano cumple cos requisitos legais establecidos, mas isto vai ter unha incidencia na conta xeral do ano próximo. Lóxicamente, falaremoslo despois, pero vai a ter a súa implicación. E vai a ter unha implicación, que xa non é a primeira vez que pasa, pero todo iso se falará despois. En todo caso, co que ten a ver con moitos deses gastos, nada que decir. Ahora, o modelo de xestión que denota empregar as modificacións de crédito como ferramenta fundamental de goberno é algo que nós non compartimos, porque dificulta moitísimo a xestión, impide que se poidan analizar con certa xilidade o labor de goberno, entón, nós por iso ímonos a abster, entendemos que algúns deses gastos sí que son necesarios, pero, insistimos, o modelo de xestión que se establece nestas modificacións de crédito denota un goberno que creemos que non ten previsión, que non ten proxecto, en moitos casos, e que creemos que, ademais, dificulta en boa medida o traballo da oposición. Moi ben, pois esa é a nosa visión, como digo, é unha ferramenta habitual en todos os concellos, de todos os colos políticos, por tanto, creo que non era algo excepcional que nos vayamos a facer. Votamos, por tanto,
esta modificación de feito, a abstención do Benegá, entendo, non? E a favor do Partido Popular. Pasamos ao segundo punto, que é o punto terceiro, que é o expediente 272/2019, que é a aprobación da conta xeral 2018. Bueno, decir que a conta xeral do exercicio 2018 ten o ditame da Comisión Especial de Contas de data 7 de maio do ano 19, que se expuxo ao público no tabueiro de anuncios do Concello, así como no boletín oficial de data 14 de maio tamén do ano 19. Non se presentou ninguna reclamación, según consta nos certificados da Secretaría, tamén de data de julio do ano 2019. Por tanto, propónse ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do ano do exercicio 2018 e segundo, render de contas. Moi ben, isto trátase da aprobación definitiva da conta xeral do ano 18 do Ministro Ramón. Ben, para que a xente saiba de que estamos a falar, a conta xeral, digamos que o documento que explicita os gastos, os ingresos que se xestionan pois, ao longo de todo un ano pois, nunha institución, nun concello neste caso. Nesa conta xeral pois, implícase que hai que cumprir unha serie de requisitos legislativos, equilibrio orzamentario, regra de gasto, etc. etc. Ben, nós simplemente no que ten a ver coa conta xeral de 2018, porque aquí o que estamos a votar é a conta do ano 18, non a do ano que estamos en curso, pois é máis do mesmo. É unha conta xeral continuista, cun nivel de execución moi desigual, e nós, no que ten a ver co documento en si mesmo, é un documento técnico, non temos absolutamente nada que decir, un documento que se formula en base aos criterios que están establecidos e non atopamos nada reseñable, cumpre coa regra de gasto, etc. etc. Non? A cuestión é o que denota esa conta xeral, e aí o que vimos facendo nós habitualmente, é onde justificamos o noso voto en contra da regra, non en tanto en canto técnicamente teñamos algo que decir, sino porque reflicte un proxecto de goberno co que nós non concordamos. Polo tanto, a conta xeral deste ano, ademais, nós creemos que non vai ser o verdadeiramente importante, porque ven, digamos, que a seguir pois un modelo de xestión co que nós, como dicíamos, non concordamos. Pero, a pouco que analicemos, e a pouco que nos vayamos para atrás, decatámonos de que son contas xerais cada 3 anos, pois con nivel de execución medio baixo, en moitas partidas, e que chega, curiosamente, o ano electoral, contas que teñen superávit, e que chega o ano electoral, o último ano, e veremos, e así o adianto, que será na conta xeral do ano 2019, aquí queda dito, veremos como vai ser así, nos atopamos que hai pois un éxtase de gasto nas vésperas das eleccións, empregando o que é o noso xuizo, pois, o diñeiro de todos os veciños para formular determinadas candidaturas e que se incumpre pois, a regra de gasto e toda a legislación que se establece por parte do goberno. Por lo tanto, na conta do ano 18 sí que se cumpre, pero eu creo que denota o que vai, digamos que, que o interesante de todo isto é ver eses 3 anos con esa conta xeral e o que acontece na de 2019. Verémolo, e aquí queda dito, aínda sen coñecela, veremos como vai ser así. Aquí que estamos votando, como ti ben decías, é do ano 2018, cando sea 2019, pois veremos e falaremos, non? Pero de momento eu remito mos estamos a un ano vista de traela aquí o ano 19, e cando sexa, pois aí a falaremos. Eu remito mos informes de interventora, simplemente. Xa, non, pero non digo que, pero bueno, quero dicir que estamos votando a do ano 2018, que é a que nos trae hoxe aquí, non? Cando xa do 19, pois falaremos da do 19, por suposto, que non nos queda máis remedio máis que facelo, non? Eu simplemente por adiantar o que se vai dar. Pareceme ben, pero falaremos deso seguro, ademais. Moi ben, con respecto ao modelo de xestión, pois, está claro que cada un ten o seu modelo de xestión. Nada, votamos. Pasamos a votación. Pois votadas? En contra. En contra de Benegá. En contra polas cuestións de modelo de xestión, non pola cuestión técnica, lógicamente. E a favor votamos o Partido Popular. Moi ben, pasamos ao que decíades antes.
Sí, nós queríamos introducir unha cuestión de urxencia no pleno para demandar que este Concello se posicione sobre a situación que se posiciona en contra, lógicamente, do almacén de contenedores que se está facendo na enseada de San Simón e que inicia trámites irreversibles a partir do día 14 deste mes, segundo me trasladan colectivos ecologistas, segundo me trasladan tamén dende a propia cofradía de mariscadores. Polo tanto, creemos que algo que vai ter, creemos non, hai estudos que se afirman, de persoas con moito coñecemento que se o demostran, que vai a ter un impacto nun entorno como é a enseada de San Simón, un entorno natural protegido. Creemos que, ademais, que pode afectar tamén ao que son as correntes, pero que nos trasladan nos bancos marisqueiros. Hai unha preocupación evidente no que é o sector productivo máis importante deste Concello, é unha preocupación e movilizacións e posicionamentos contrarios de gobernos, colectivos ecologistas, etc., e, polo tanto, creo que nós, como Concello de Soutomaior, é o noso obriga darlle o noso apoio a todo este movimento, posicionarnos en contra de que a Autoridade Portuaria e diferentes administracións nas que están implicadas leven adiante este almacén de contenedores e, polo tanto, o que lle propoñemos a este pleno é que nos sumemos a seguinte petición. Tens que disculparme que ia traer por escrito, pero un problema de última hora impediume, e iso se tivésemos local neste Concello non pasaría. Pero, lóxicamente, coa situación que temos, estamos obrigados a estar nestas, con estas cousas. A declaración di o seguinte: o Pleno do Concello de Soutomaior manifesta o seu compromiso coa defensa ecolóxica da ría de Vigo e da enseada de San Simón por supoñer un valor natural de incalculável valor e por ser, ademais, un dos principais motores económicos do noso Concello. Isto é unha cuestión descriptiva, simplemente creo que é algo que compartimos absolutamente todo. E o segundo punto sería: o Pleno do Concello de Soutomaior manifesta o seu contundente rexeitamento á construción do almacén de contenedores que entre as diferentes administracións, Autoridade Portuaria, etc., queren levar adiante na contorna da enseada de San Simón, polo impacto que esta infraestructura tería no noso medio natural e no motor económico fundamental do noso Concello. É ausencia. Hai que votar a Sí, ausencia. ausencia, votamos. Unanimidade. Sí. O asunto é que, home, a mí me gustaría saber máis en profundidade sobre este tema. É dicir, nós, a mí me parece moi ben que traigamos estas cousas así tan pronto, non? Tan rápido e con urxencia, non? Porque seguramente a ten. Pero a mí me gustaría conocer máis polo miúdo de que se trata eso, non? De que se trata. A única información que teña é que salen na prensa, que saliu un par de veces. Desde logo, nós non nos vamos, desde logo, a opoñer ao que vos decides, non? Pero, hombre, nos gustaría ter máis información sobre ben a través da cofradía, ben a través desos sectores, porque supoño que vos tería dela tamén así de onte para hoxe. Non, nos buscámola. No, pero digo, claro, pero supoño que a teríades, porque se non houberdes presentado unha moción a tempo, non? Entón, vos sabíades dese asunto e hoxe a trades aquí por urxencia, co cual a nós nos gustaría ter máis información sobre ese tema, que a vamos a buscar, por suposto. Esa é unha cuestión, nós o que creemos é que... Non nos vamos a opoñer, por suposto, a esa moción, pero nós, en principio, queremos, antes de pronunciarnos, que nos pronunciaremos no seu momento, ademais, sin ningún tipo de dudas, queremos coñecer en profundidade o tema, non? E, por lo tanto, vamos a ver de que se trata, porque está un tema que eu creo que nos interesa a todos, ademais, e nós non temos ningún problema en estar contra aquilo que vai a perxudicar os intereses dos nosos mariñeiros, das nosas mariscadoras e mariscadores, e ademais o temos demostrado, independentemente de quen vaya a facer ese asunto, non? E, polo tanto, vamos, nós aquí neste tema de momento nos abstemos e despois obraremos en consecuencia, non? Non temos ningún problema. O que si é certo é que a nós nos gusta obrar coa máxima información posible, non? Porque, bueno, fiámonos do que nos dís e por eso nos abstemos neste tema, pero gustanos tamén profundizar máis no asunto, que non creo que sea tan complicado, e se queredes
pois volvemos a traela para cando nós teñamos toda a información e entonces aí nese momento diremos se estamos a favor ou se estamos en contra. Ou xa estémonos e despois, pois, sin ningún problema, ademais. Eu creo que o importante é que, traendo aquí a urxencia esta moción, o Concello de Soutomaior, coa abstención do Partido Popular, vai se posicionar dende xa en contra de que se leva adiante este proxecto. Despois, dúas cuestións. Isto é algo que leva moito tempo na prensa, é algo que houve concellos, o de Redondela, hai uns días, hasta posicionándose. Eu creo que un exercicio de responsabilidade entre unha cuestión deste tipo, que un goberno se informe do que está entre mans, non a oposición. Na medida do posible temos que buscarnos tamén, lóxicamente temos un compromiso coa veciñanza, pero creo que vos moito máis como goberno vos corresponde, como están facendo todas as administracións, pois ver que o que está pasando aí cun tema que está tendo un impacto social, mediático, ecolóxico, probablemente vai a ter, entón, bueno, simplemente sorprende un pouco, pero nada máis. Eu agradezo... Temos que deixar claro que é un tema que non está no noso Concello, non? Bueno, eu creo que Soutomaior é o principal económico, un concello que vive directamente de Enseada de San Simón e dos bancos marisqueiros. Eu creo que todo o que afecte, lóxicamente, a ese entorno ecolóxico vai nos afectar como concello. Aquí non se trata de que estea nun linde ou outro. O mar non ten lindes como a terra. Lóxicamente, o que ten impacto en Rande ten impacto en Arcade. Claro. Entón, esas cuestións, simplemente, creo que decir que ante a situación mediática que hai, eu creo que sería, e vos lo digo de maneira absolutamente constructiva, para que se fagades un exercicio de responsabilidade que ante unha cuestión dese tipo, que sexa o propio Concello que tome a iniciativa de informarse a ver que pasa. Eu así vos lo traslado porque creo que sería bo para a veciñanza. Polo tanto, nós, si fixemos ese exercicio, nós informámonos, nós estivemos buscando información, nós tivemos reunións, estivemos lendo, investigando sobre o que supoñía, simplemente o que, de feito, si é certo que tiñamos pensado presentar unha moción con tempo e forma, que pasa? O que non sabíamos é que hai unhas datas que poden facer que esta cuestión, pois que se empece un trámite que despois dificulte moitísimo. Entonces, por iso, ven a urxencia desta moción. Pero sí que o tema o temos estudiado, coñecemos e sabemos cales van esas cuestións. Seguramente non é a profundura que todo o mundo debería ter, que todo require, sempre se pode, sabes máis, pero si desde logo ese exercicio xa o fixemos. O que sí nos veu como causa sobrevida son as datas, e aí xustificamos a urxencia da moción. Agora, o tema que coñecemos é podes fiarte que é algo que ten moi preocupado a cofradía, é algo que ten moi preocupado aos colectivos de ecologistas, colectivos de medio ambiente, que ten moi preocupado a concellos veciños. Polo tanto, quinta que sexa agora, instovos a que si vos informedes e que comprobedes, como están comprobando, por exemplo, en outros concellos veciños, este tipo de colectivos, que iso é algo negativo. Bien, eu seguro que vos enterastes fai moito tempo e xa estudiastes, a pena foi que non o herdes presentado para a moción formalmente, para que desa forma, pois, o resto tamén non vésemos sabido, verdad? Quero dicir que, bueno, vamos a ver, eu creo que isto surgiu nestes días e vos así me parece moi ben, ademais, que se tome este acordo, e nós non nos vamos a opoñer, o único que queremos saber é máis información, se é na terra, se é no mar, se vai afectar, como vai afectar, de que maneira vai afectar. Eu creo que coa información é como podemos actuar todos, e, por tanto, como nós neste momento non dispoñemos desa información precisa, pois por iso tomamos esta unha cuestión a máis, simplemente, decir, para que nos podamos presentar mocións hai que convocar os plenos que marca a legislación. Porque claro, se temos un pleno ordinario que non convocades, que de momento convocades un pleno extraordinario que correspondía convocar o mércores pasado, que é cando sí se poden introducir as mocións da oposición, e resulta que pasades da lei, pasades de convocar os plenos tal cal está legislado, e agora decides que non presentamos as mocións, claro que as íamos traer. Non, había que convocar un pleno, que xo diga a secretaria, non xo direi eu, había que ter un pleno convocado e non se convocou. E simplemente, ademais de todo iso impacto que tivo, nin sequera tivestes, bueno, pois digo, a elegancia, imos decir así, de tratar de acordar un horario, a vida conta de que xa pasades hasta de convocar os plenos establecidos no pleno de organización que vos mesmos establecedes. Nin elegancia de acordar o acordo. Pero se o fixerades, sí que teríamos a oportunidade de presentar as mocións preceptivas. Pero como nin iso facedes, pois ven o que ven. En todo caso, a moción, insisto, se non houvese ese problema de prazo, creo que a teríamos presentado.
O problema é que o que nos trasladan os colectivos de defensa da Ría de Vigo é que algo urxente é que se debe, están buscando posicionamentos, pois, canto antes. Entón, por iso, simplemente, esa cuestión da data é o que non sabíamos, pero si co impacto, o que supón, e todo iso, témolo estudado. E creo que é propio dunha organización responsable, que o mesmo que a organización, que a oposición estuda iso, que o goberno o fixera, porque leva semanas na prensa, e preocupando a colectivos de mariscadores, a colectivos ecologistas, etc. Instígolo co todo o sentido constructivo do mundo. Estades goberno, estades cobrando, facede os deberes. Nós facemos, vouche explicar o do pleno porque creo que o do pleno non está ben explicado. Vouche explicar, mira. Cando no mes de xuño decidimos facer o pleno cada 2 meses, cando correspondería ao pleno ordinario? Se é cada 2 meses, se o fixemos en xuño, correspondería en agosto, verdad? Non, vamos a ver. Se é cada 2 meses, se o fixemos en xuño, correspondería en agosto, non en xullo. O de xuño era extraordinario. O de xuño era extraordinario, non era un pleno ordinario. Efectivamente. Entonces non correspondía no mes de xullo facer ordinario. Eu simplemente digo que o cambio de criterio... Pero vamos a aclarar as cousas, porque parece que nós convocamos aquí unha cousa rara, que tocaba o xoves pasado, e resulta que cando tocaba... Non. Cada 2 meses en xuño tocaría en agosto. Non? Digo, se a cada 2 meses, a min dan máis conta xuño, xullo e agosto. O último ordinario foi o de maio. Sí, pero estamos nunha nova corporación. Bueno. O de xuño entón foi o reseteamos, extraordinario. poñemos a cero o marcador. Sí, pero entón... O marcador ponse a cero no mes de xuño. Sí, pero hai 4 anos No mes de houve xuño. ordinario en Hai 4 xuño. anos, sí, hai 4 anos. Pois a iso me refiro. Bueno, Si facedes un cambio de vamos a ver. criterio, polo menos No. comunicadeo. Vale, Claro. vamos a ver. Entón hai que facelo, Empezamos unha nova... hai que facelo en agosto. No, vamos a ver. Que non correspondía no mes de xuño. En xullo o pleno ordinario. Será en agosto. Correspondería en agosto. Entón, ou non. Correspondería en agosto, ou non. Entón, se vai ser en agosto. Bien, deixame que acabe. Tranquilidade. Entonces, como o que queremos é que non correspondan os meses de agosto e diciembre, porque sempre son meses complicados, o que facemos é o de agosto adelantalo e facemos o ordinario o día de hoxe. Extraordinario, pero leva rogos e preguntas. A ver, pero iso, vamos a ver, pero iso... Vamos a ver, claro que sí, claro que sí, é que é así. Fantástico, non é así, non é así. É que é así. Vamos a ver, non é así. É que é así. Bueno, vale. Vamos a ver. Correspondía ao ordinario este mes? Vamos a ver, primeiro. Aquí hai Correspondía. unha cuestión, sí. Segundo criterio que estivestes levando, Se é cada 2 meses. segundo criterio que estivestes levando a toda agora, sí. Segundo criterio que estivestes levando a toda agora, sí. E o ano pasado porque hai 8 anos non se fixe en bueno, pues setembro. Si nos vamos atrás, hai 4 claro. anos, sí. É que si nos Hai 4 anos, sí. hai 8 non. Bueno, vale, entonces Entonces, que menos vamos que a por ver. parte dun goberno Vamos a ver, serio hombre. nos explique os cambios de criterio, porque hai xente que está... Tranquilidade. Estou moi tranquilo, simplemente Sí, se digo que por parte dun goberno serio, que a vista está que non nos odes, o mínimo sería que se hai un cambio de criterio, ou se hai unha convocatoria dun pleno que vai ser en agosto, ese cambio de criterio con respecto ao último mandato, o mínimo é por unha cuestión de educación elemental e por respeto ao traballo da oposición. O mínimo é comunicalo. Pero sinta por riba, non se comunica e o pleno corresponde en agosto. Pero tampouco nos comunicades que non vai ser en agosto. O sea, que pasa se hai persoas... Pero non, déxame acabar, por favor. Que pasa se hai persoas que teñen as súos turnos de traballo convocados para esa semana de agosto e ti unilateralmente dices que ahora que xa non vai haber pleno tampouco en agosto. O sea, ti decides, cando faz... Mira, aquí o que non se pode tolerar son ese tipo de actitudes absolutamente caciquís e impropias dun goberno, sí, hai que dicilo con todas as letras e con mayúsculas, e impropias do século XXI. É así de elemental. Se tiverades ao mínimo respeto polos veciños que confiaron nesta oposición, o mínimo sería comunicalo. O mínimo. E aforraríadenos, e xa non digo tanto, é que polo menos a vida conta de que houvese esa discusión, acordar, pois, digo, un horario que non tivese impacto nos traballos destas persoas que estamos aquí representando. Pero que nin iso, porque estades por riba do ben e do mal, e simplemente non respetades a ninguén que non sexades vos mesmos. Temos tanto respeto polos veciños, tanto como pola oposición. Mira, e é máis. A vista está. Sí, a vista está. A vista está que este é un pleno extraordinario
que non tiña por que levar ruegos e preguntas, e leva ruegos e preguntas. E temos tanto respeto pola oposición, temos tanto respeto que nos veñen cunha moción urxente no día de hoxe, e a respetamos. Sí, claro que sí, é que para vos o extraordinario ten que ser. É dicir, ten que ser, porque claro, como decides vos, ten que ser. Non, mira, hai cousas que hai que cumplir. Exacto. No, claro que sí. E se o reglamento xeral, pois o da moción extraordinaria nun pleno extraordinario non é, pois non é. E nós sí, que o deixamos, que non temos ningún problema, que se debata, que falemos desa moción, que falemos de ruegos e preguntas, sin ningún problema, con todo respeto, con todo respeto aos veciños e con todo respeto á oposición, inda que queiras dicir o contrario, se é que o caciquismo acabouse máis. Se a xente nos conoce a todos, hombre, se a xente nos conoce a todos, aquí iso pode dicir nunha ciudad onde non se conoce uns aos outros, pero aquí nos conocemos todos, e falar de prácticas caciquiles aquí é que iso é moi antigo, é moi antigo. De feito, sí que o sodes, moi antigo, estou totalmente de acordo. Somos antigos, claro que somos antigos, temos edad, máis edad, pero, por Dios, andar con esos conceptos a estas alturas, de verdad que sona moi rancio, de verdad. Hai unha cuestión que eu creo que é importante. A min, cando alguna persoa dice que pode ser unha cousa ou outra, eu creo que iso non é importante. Que che digan, bueno, ti eres tal, ti eres cual. Non. Eu creo que é importante, o que debería preocuparvos é cando se demostra. É cando se demostra algo. Se eu digo que tedes prácticas caciquís, é porque as tendes, porque é algo absolutamente demostrable, que se pode demostrar con documentación. Cando non executades as mocións dun pleno aprobadas e pasades absolutamente de tramitalas, estades despreciando a oposición. Cando temos dereito a un local neste concello e non lo negades sistematicamente, a pesar de que por lei nos corresponde, estades despreciando a oposición. Cando nin sequera nos informades de cambios que vai haber en plenos ordinarios que están establecidos no pleno de organización, estades desprezando a oposición. Cando sistemáticamente todas e cada unha das iniciativas, mesmo aquelas aprobadas polo pleno, acaban metidas no caixón, estades desprezando a oposición. E o psico problema non é que eu vos chame caciques, que a min, por exemplo, se ti me dices que eu son rancio, mira, a mí o que ti digas, digamos, que son a rancio que queirades, que a min o que vos digades é que me vaya o valor que ten, bueno, pois mira, todo o respeto do mundo, pero a estas alturas permitídeme que non lle dé demasiada importancia. Agora, o problema é cando se demostran esas cousas. O problema non é que te chamen cacique, o problema é que o demostren. Entón, a cuestión, eu simplemente digo que, bueno, eu entendo que ti teñas outra perspectiva, pero aí está a documentación. Explícalle aos veciños por que cando veñen a este concello, por exemplo, non poden dirixirse nun local a este grupo de oposición. Non me expliques a min, explícalle a veciñanza. Por que neste local, por que neste concello non está representada a metade da poboación cun local como nos corresponde por lei? Explícalle a veciñanza, non a min. Que eu, as súas explicacións chamase de memoria. Se estuveron aquí recibindo a veciñanza. O sisi tan reguera, sistemático. Estuveron aquí recibindo a veciñanza. Pero mira, recibindo a veciñanza, a nos correspondenos un local neste concello e non no salón de plenos. Que onde estivemos aquí recibindo a veciñanza? E que nos podemos vir... Estuvestes aquí, neste aquí, alguna vez, que? Recibindo a... Nos? Non. Seguro que non. Non. Pero aparte en todo caso, correspóndenos un local por lei, sí ou non? Correspóndenos. Correspóndenos, contéstanos. Correspóndenos un local por lei, sí ou non? Contéstanos. Supoño, a ver. Supós. Entonces, mira, pois explícalle aos veciños, pero non me expliques a min. Para vos é o fundamental. Pero non me expliques a min. No. A min o respeto aos veciños, sí, me parece fundamental. E me parece, pois cumple. A todos. Pois cumple a lei e cumple cos veciños que teñen dereito a vir a este concello e dirixirse aos grupos que correspondan. Cúmpleo. Tes unha ocasión de ouro. Mira, comprométete diante deles, a decir, votarse, por suposto, e ter un local e ter respeto pola oposición tamén, por lo tanto, comprométete diante dos veciños a que vas cumprir a lei. Isto non é un plato de televisión, isto é un pleno. Pero, por favor, pero mira, pero, o sea, sí, non é un plato de televisión, entonces, actúa como tal e respeta, isto non é un plato de televisión. Pero se non é un plato de televisión, eu simplemente, xa que pos os plenos a 1 do mediodía para que os veciños non poidan vir, xa que impós ese horario, polo menos deixa que nos dirixamos aos veciños. Que?
non impoño nada. Sí, negaches sistemáticamente se queda a dicir ahora. Entre as funcións do alcalde está a poñer os plenos. Incluso, pero E en eso, non vou delegar a miña función, pero que ves como estás demostrando que nin sequera eres capaz de dialogar o mínimo con ninguén. Nin sequera o mínimo con ninguén. O de convocar os plenos. E non vou facer deixar de función. Non, bueno, deixa de funcións, fala, por exemplo, nestas cuestións que terías que ter estudiadas e non estiveches. O que me refiro agora non é a iso. O que me refiro que a función dun alcalde é gobernar para todos os veciños. E simplemente lecciones la justicia. Eu dou a miña opinión na elección, Sí, por pero de suposto. verdade. Pero eu dou a miña opinión, xa sei que non se gusta, pero que non se pido que Cántame que fales. Pero bueno, cántame que déxame fales. acabar. Pero home, que me des leccións. Pero que ningunha lección, eu creo que leccións, eu creo que a función dun pero será posible que deixen acabar unha frase. No, hombre, no. Porque é unha cuestión de educación, ademais, Agustín, de verdade. Acabo de verdade. Mira, primeiro, é que isto non é un plató de televisión, Agustín. Non fagas como fan os tertulianos nos platós de televisión. Deixa falar a xente. Deixa falar a xente, que te pos nervioso e interrumpes constantemente e pensas que estás no Sálvame. E non, é un pleno, é algo moi serio. Polo tanto, respeta a palabra, é moi doado. Escuitas, falas. Escuitas, pero será posible. No, vamos a ver. Primeiro, pero déxame acabar. Pero vamos a centrar o pleno. Vamos a centrar o pleno. Non me deixes acabar? No, vamos a centrar o pleno. Non me deixes acabar, entón. No, vamos a centrar o pleno. Vale, pero déxame acabar. Pero acaba, porque bueno, vale, é que ao final acabamos falando hasta de programas de televisión. Pero si ti que sacos Qué temas. bonito. É que tremendo. Eu non falei do Salva, me falaste ti. Vamos a ver, mira. Bueno, veciños, mirade a credibilidade que ten a palabra deste alcalde. Estamos en el plató. Valorade quen foi o primeiro aquí que falou dun plató de televisión. Mira, é moi fácil, é tan fácil como darlle para atrás. Pero será posible que deixe falar este señor? Pero por favor, escoita. É que non sabes escoitar, Agustín. Sei escoitar, sei escoitar o importante. Que claro, aquí o tema é saber o que non podemos estar falando do sexo dos ángeles nun pleno que ademais estábamos falando dunha moción. Bueno, exacto. Claro, é que eu sei que te interesa falar de moitas cousas, pero vamos a centrar o pleno no realmente interesante e no que realmente estamos, porque de momento que pon orden, pero mira, pero de momento que pon orden nos plenos son eu. E polo tanto non vou deixar de facer non vas deixarnos falar. No, falar sí. Pois entón permíteme falar porque me estás interrumpindo sistemáticamente. Non vou deixar de exercer a miña función. Pero e de poñer orden no pleno, porque estamos falando de todo menos cambias de tema, escapar unha cosa e despois estamos falando de todo menos realmente. Pero permíteme acabar, que levas unha hora intentando deixarme falar. Estou falando de unha hora, pero se me levas interrumpindo, é imposible falar contigo, porque non escoitas. Que estás facendo agora mesmo? Pero se teño a palabra, Agustín. Estaba falando... Coñeche ti a palabra, non é que teñas ti a palabra, coñeche ti a palabra, que é distinto. Pero vamos a ver, bueno, mira, eu en todo caso insto aos veciños. E mira, isto no vídeo vai quedar. Eu sinto que é unha imaxe moi pouco edificante por parte dun alcalde, esta actitude, pero si dá gusto verte, hombre. Pero si dá gusto verte. É moi pouco edificante por parte dun alcalde, simplemente pido que é moi fácil darlle para atrás. Entonces, ok, va. Simplemente digo que lle den para atrás e se comproba que se non hai que estar discutindo o que é medible non é opinable. Bueno, mira, pode ser ali. Entonces vamos a centrarnos. Pero vou non centrar eu, que son o que teño que dar, que teño que Entonces organizar o retiras a palabra. Non che retiro a palabra. Pois entón déxame falar. Vou a centrar o pleno. Vou te deixar falar, pero vamos a falar do que estamos falando. Vamos a falar do que estamos falando, porque, claro, isto é un pleno. Exacto. Quedamos en que é un pleno. Exacto. Pois entón vamos a televisión como ti dixeches por primeira vez. Sí, claro, que a veces parece un plató de televisión. Non hai dúda, a vosa actitude é propia deste tipo de programas. Sobre todo a nosa, pero bueno, iso non son eu que non teño que valorar. Vamos a centrar o pleno porque isto é un pleno, como dixen antes. Bueno, entón estábamos coa moción vosa sobre o tema dos contenedores. Ben, permítesme. Claro. A ver se eres capaz, fai un esforzo de verdad e non interrumpir. Ben, estamos coa moción, nos o tema dos contenedores, o alcalde dixo que ia presentar esa moción, eu simplemente estaba explicando por que non se presentou esa moción extraordinaria. Porque este goberno, como ben dicir, cambiou o criterio dos plenos extraordinarios, foi ela además que sacou o tema, pódese ver no vídeo de por que non se presentou. Cambiou o criterio dos plenos ordinarios, cambiou o criterio de como se debe xestionar, digamos, a cuestión da periodicidade dos plenos, non chegou a ningún acordo sobre o horario dos plenos e agora, pois lle parece mal que incluso a través dunha cámara nos deixamos os veciños. Polo tanto, a moción, o que quere decir, e o que entendíamos, é que un goberno serio, nos entendemos que debe ter isto, pois, en coñecemento estudado.
Non o fixestes? Pois traémolo nós, que nós sí que o temos estudado. Por lo tanto, os pedimos, xa manifestaste o vosso voto, esta atención, pero simplemente o que é importante que de manifesto, e sobre todo pensando nos mariñeiros, e sobre todo pensando en todos os colectivos e todas as persoas afectadas, que quede claro que este Concello vaise posicionar dende xa en contra de que se leva adiante ese almacén de contenedores, coa abstención do Partido Popular e co voto favorable do grupo que trae esta proposta que o Ainda venega. non votamos, vamos a votar. Home, acabo de dicilo. Porque, claro, que de momento, quen dice que cando hai a votación son eu. E, por lo tanto, vamos a votar. Pero xa votamos a urxencia, que votamos a todos a favor por unanimidade. Agora votamos pois, a moción a favor. Son os a negar e abstémonos o Partido Popular pola falta de información real sobre algo que se vai a facer nun concello veciño que non é precisamente aquí en Soutomaior. E, polo tanto, pois esa é a realidade. Moi ben. Pois aclarado o asunto. Mando yo a parte do grupo de WhatsApp con a foto. Moi ben, pois nada, pasamos a outros asuntos. A ver si as Valas facendo e despois contestamos, vale? Vale, pero que en función da resposta podería... Pero isto son preguntas e respostas, non son debates. Non xa, non, pero... Bueno, Eh. bueno, a ver. Non, son preguntas e despois No, pero responderá. en función da resposta podemos xurdir outra pregunta. Non sei se despois vou ter unha segunda quenda. Sí. Bueno. Vale, a primeira é como está a situación da Policía Local tras a xubilación do operativo que tiñamos. La plantilla é de 3 personas. Tras a xubilación do agente que había antes e diferentes circunstancias que xa que hai traspasadas as funcións de convocatoria de plazas á Xunta, digamos que titulares da plaza non temos ningún e temos 2 auxiliares traballando ahora mismo en espera dunha incorporación nun plazo de mes, 2 meses de un titular da plaza e a incorporación dun oficial hacia final de ano. E esperando a convocatoria da seguinte plaza, cando saca a convocatoria a Xunta de Galicia. Pero que dices, xubilación ou presubilación? Xubilación. Por se non sabedes, hai aprobada un cambio na lei onde se permitiu aos policías locales xubilarse á edade de 58 Sí, sí. anos. Entonces non é por xubilación, é xubilación na edad correspondiente. Digo, hasta cando vamos ter os 2 auxiliares? Hasta cando vamos a ter auxiliares? Sí, os 2 auxiliares, entendo que hai 2... Non estou explicando. Perdón, que entendo que hai 2 auxiliares, ou a contratación dos auxiliares é temporal. Entón pregunto hasta cando teñen contrato. Os contratos dos auxiliares están cunha cláusula de renovación, o cal estarán hasta que sean precisos. Perfecto, gracias. Como ven sendo periódico neste Concello, volvemos a estar sen pediatra. Non sei se tío, o concelleiro delegado en Sanidade, que vai tomar alguna medida, vai ser... Como colleu vacacións o de Arcade e que teñenos impactado, é dicir, que non hai pediatras, non hai. Entonces, o que teñen impactado e así fan desde os Sergas é cando o de Arcade está de vacacións van a Vilaboa e cando o de Vilaboa está de vacacións pois os de Vilaboa veñen a Arcade. Non nos parece, xa o dixemos moitas veces, que non estamos de acordo con eso, pero xa se trasladou aos Sergas moitas veces, ao xerente da atención primaria, pero a resposta sempre é a mesma, que non hai pediatras. Veciños da Rúa de Oliveira, que se colocou unha sinal nunha zona, xusto cando subes, a man esquerda creo que está, colocouse unha nova farola, unha nova sinal, xunto coa baranda que había e a anterior farola, e obstaculiza o paso e entón piden Foi a Diputación. Pero as beirarrúas non sei de quen... Sí, non, a carretera da Diputación. Bueno, pues foi a Diputación, xa se puxo no seu coñecemento que habían feito. Comunicouse a Diputación para que se... Para que tomen algún tipo de medidas, porque efectivamente xa o miramos nós tamén. Trouxemos varias veces o pleno a situación de de refugallo nas inmediacións do pabillón, nos que se colocou unha especie de valla, pero que o refugallo siga ali. Entón, se vai... Fixos unha parte da limpieza xa se fixo, non espero que xa quede rematado pois, no que queda de branco. Básicamente, o máis gordo xa se sacou dali. Pero, bueno, espero que todo quede en orden. Co pavimento nos baños da Matilde está
roto, que está a cair, que se pode observar. Nos baños da Matilde. Sí, non? Nos baños da Matilde. Sí, está fundido. Está fundido. Mas a porta é peligrosa. Seguro que xa o sabe o noso responsable e vamos, estará estes días. Eso son cousas que se fan pois cunha periodicidade máis ou menos rápida. Estarán agora noutro sitio, irán para ali, pois... Non o dudamos, pero bueno, trasládanos. Sí, pero parece que me parece moi ben, que a veces a non nos chega todo e nós agradecemos moito, ademais, que calquera cousa que se sepa que se nos traslade, porque só así se pode arreglar. Nese caso, me consta que xa nos deu traslado algunha das que limpia ali o tema, pero bueno, en todo caso agradecemos. Que en varios cruces, por exemplo, o cruce de Rúa Caíro, o cruce do Portal do Ribeiro, os contenedores ao estar xusto no cruce impiden a visibilidade, provocan moitas veces certas incidencias no tráfico. Entón, se podría estudiar iso e mirar igual un cambio. No do Caíro, de feito, xa se puxeron ali uns pivotes para que Sí, efectivamente... no, pero nos trasladan que incluso cos pivotes, os contenedores ao estar hacia fora. Non hai rúas. Hai un problema en algúns cruces que vamos tentar de solucionar. A veces non é fácil porque os contenedores non é algo fácil de mover de sitio, non? Pero en todo caso, non polo que pesan, sino polo trastorno que ocasionan, porque a veces sácalo de diante dunha casa e hai que poñelo diante de outra, non? Xa, pero non é tanto de diante dunha casa, que somos conscientes de que hai somos conscientes plenamente de que hai algúns que non están ben e vamos tratar dentro das nosas posibilidades e paulatinamente melloralos. E iso sí que vamos, que sí que estamos ao corriente de algúns problemas, non só desos, sino de algúns. Non, sí, é algo que se dá moito máis cruces, digo, son os problemas que veñen á mente. Vale. Unha cousiña máis. E despois sigues pendentes os informes da alcaldía desde marzo. Bueno, pois Que se nos trasladou na comisión non e hai que ningún problema de que se trasladen os informes. se nos poden a través da sede electrónica ou así. Porque no pleno de maio creo que se dixera que non había o primeiro ordenario. Pois Si, aparte foi o que se nos non hai comunicou. ningún problema, En maio non se mandaron En maio non se... os informes da alcaldía. É que non houbo, non? Solo Claro. o da aprobación. Non houbo pleno ordinario. Pero entonces... Xa. Cambia a corporación non necesariamente, Entonces es de marzo. Eu non teño ningún inconveniente. Non sei se nos poden trasladar a través da sede, se queredes metemos un documento ou algo. Sí, por nós non hai ningún problema. Vale, pois se nos trasladan a través da sede. O mellor agora, que Patricia e eu é o seu último día que estamos. Non sei se se va a poder facer agora, se lle dá tempo. Se pode, agradeceríamolo. Eu... Non te podo decir porque Bueno. ahora mismo temos que deixar a acta feita con esta moción, ademais que non tiñamos preparado. Non o sei se se pode ou non. Se se pode, se vos manda. E despois tamén o registro de entrada e saída que Sí, eso tamén xa está. fai bastante tempo. Vale. Tedes unha cousiña máis? No pregunto. Non.